Vayan tomando asiento. En un minuto arrancamos. ¿Qué tal? Boa tarde a todos e a todas. Benvidos, benvidas. Autoridades, familia do ciclismo galego, veciños e veciñas de Padrón e da súa contorna. Estamos no campus tecnolóxico de Cortizo, no seu auditorio. Presentamos en sociedade a temporada 2026 para o equipo Elite Sub-23 e tamén coñeceremos a idiosincrasia das categorías inferiores desta entidade que é unha escola de valores. Todo nun ano moi particular para Padrón porque neste 2026, en concreto 17 de setembro, vai haber un cumpleanos moi singular que comezamos a celebrar no día de hoxe, o 70 aniversario do Clube Ciclista Padronés. Unha escola de valores, unha escola de formación en Cortizo Padronés. Estamos celebrando que o traballo que se fai desde tantos anos siga tendo seus froitos. Antes foron os tempos de Blanco Villar, de Oliveira, de Vidal. Hoxe, desde Cortizo Padronés, con esa posta en marcha dun especial entendemento coa preparación e coa orientación, temos que saudar a 3 corredores que o ano pasado estaban neste escenario e que hoxe son profesionais, que cumpren a partir do Cortizo Padronés a súa ilusión de cativo, a andar en bicicleta co fin de estar en profesionais. É o caso de Tomás Pombo, último vencedor da Clásica de Pascua, que pasou a profesionais co equipo de desarrollo do Movistar. É o caso de Samuel Flores, o colombiano. É o caso de Martín Rey, o ciclista Vila García, gañador da Volta a Galicia no ano 2023. En Pontevedra, o corredor máis novo en gañar a Volta Ciclista a Galicia.
que hoxe é ciclista profesional e que, sen dúbida, é un exemplo para todas as categorías inferiores. El almacena os valores que trata de implementar Cortizo Padronés en todos os xóvenes, porque ele é un produto da canteira de Padronés. Que tal, Martín Rey? Muy bien, la verdad. Como vai a vida de profesional? Bueno, complicado este año que parece que no sale el sol, pero bien. Ah, pero non me dixeron nada, eh? Al final en Galicia choverá un día, 2 días. Sí, no, un día así cada 20 Cando debutas? na Volta a Murcia. Volta a Murcia, que isto dentro de días. Calendario? Bueno, tenemos como objetivo en abril, que se acumula aí bastante competición e en principio espero estar en o gran camiño. Pasaches polas categorías inferiores de Cortizo Padronés, que che ven a memoria agora mesmo deses anos de formación. Al final fueron muchos años, pero los recuerdos bonitos con compañeros, con staff también, la verdad que al final, después de todos los años, te quedas con las cosas más positivas, te olvidas un poco de las cosas más complicadas, porque al final es como una trayectoria, ¿no? Tiene todo su parte bonita, su parte de sufrir, de tener que seguir tirando para adelante, así que en general muy bien todo. Un consello para todos estes rapaces e rapazas? Bueno, paciencia, trabajo y todo llega. Moitas gracias, Martín. Moitos éxitos. E tamén alcanzou o profesionalismo un ciclista que o ano pasado estaba neste equipo, e Samuel Flórez, o colombiano, subiu a profesionais co equipo Modern Adventure, o equipo que lidera George Incapí. Samuel Flórez deixounos esta mensaxe. Hola a todos, espero que estén pasando de una excelente inauguración de un año más de este gran equipo. Por mi parte les envío un gran saludo, un cálido abrazo para todos los compañeros que ya conozco y también staff, y un saludo de bienvenida para todas esas nuevas personas en el equipo. Bueno, por mi parte, estoy muy feliz de iniciar esta temporada como ciclista profesional, un sueño cumplido que llevamos a cabo de la mano estos últimos 2 años que estuve en la baraja del equipo Cortizo. Y nada, como siempre, agradecerle a Cortizo, a esta gran empresa que se está cumpliendo sueños de todos los ciclistas que se quieren volver profesionales. Yo soy uno de esos casos que se vuelve realidad. Y nada, esperar que todos trabajen por ello, que sea una temporada muy exitosa y que sigamos cumpliendo sueños, volviéndonos profesionales. Un saludo a todos y que esta temporada sea mucho y mejor que las pasadas. Samuel Flórez, profesional co Modern Adventure, Martín Rey co Burgos BH, Burpelle, Tomás Pombo, ciclista de Carballo, co equipo Movistar. Véñense meses de grandes emocións para o ciclismo galego e haberá moito protagonismo aquí en Padrón. Queremos que lle saúde Antonio Leira, e o deputado provincial de Deportes. Boa tarde a todos, a todas, alcalde, directiva do Club Ciclista Padronés, familia Cortizo, gracias polo vosso apoio, polo vosso compromiso incondicional co deporte, medios de comunicación e, por suposto, verdadeiros protagonistas, os corredores. Sin vos isto non tería sentido. Decirvos que, bueno, que para min, pois, como deputado de deportes, é un auténtico orgullo compartir este momento na presentación do equipo Cortizo. Non é un acto máis no calendario, é a aposta dun longo proxecto dos máis sólidos, serios, ilusionantes do ciclismo nacional. Decir Padrón é decir ciclismo. Esta vila non se entende sin o son dos piñón e o esforzo sobre o asfalto. Fai poucos días tuve o privilexio, tuve o honor, na mellor das compañías e o placer de acudir á sede do Consejo Superior de Deportes para a presentación oficial da Challenger Future. Un campeonato ciclista que vai incluir xa a clásica da Pascua. Moitas gracias, presidente, por ese apoio.
Un evento que ascende á categoría 1.2 do calendario da Unión Ciclista Internacional e que nos enche de orgullo. Iso é o reflexo de 63 edicións xa da clásica. E tamén, evidentemente, un orgullo para todos e que tamén di moito e ven dos 70 anos de vida do Club Ciclista Padronés. Un club de tanto esforzo, de tantas persoas que hoxe non poden estar aquí, pero que están sempre no noso pensamento. Isto non é unha casualidade. E, como non é unha casualidade, tamén que dentro de un par de días estaremos celebrando aquí tamén outra proba importante, a presentación de outra proba importante, como é o Gran Camiño. Como tampouco é casualidade que dentro de máis ou menos 2-3 meses, ali polo mes de maio, pois contemos con que Padrón tamén teña unha etapa da Volta Ciclista a España femenina. Isto non é casualidade. Isto é fruto do traballo de moita xente, de moitas persoas que ás veces non saen nas fotos, pero que están aí. Por tanto, moitísimas grazas, presidente Tanis, por estar ao frente do club e de facer posible todo isto. O ciclista Padronés non só compite por conseguir trofeos. Leva o nome da nosa provincia por todas as estradas e para nós sodes os maiores embaixadores que podemos ter. Un exemplo de garra, de humildade e de talento. Pero máis alá dos resultados, que sabemos que serán excelentes, o que hoxe tamén celebramos aquí son valores. Son valores que nun mundo que vai a unha velocidade tan rápida, o ciclismo nos amosa, nos ensiña que para chegar á cima hai que sufrir. E que para iso axudar ao compañeiro e, sobre todo, ter constancia é o principal. Nese espírito que queremos transmitir das institucións aos nosos mozos e as mozas, o Cortizo sodes un exemplo, sodes un espello a seguir e, polo tanto, pensade que moitos rapaces e rapazas están mirando para vos cada día. Me dirixo a vos, os corredores. Esta tempada que empeza vai exixir o máximo de vos. Levades un malló que pesa, pero que ten moita historia. Un malló que vos dás, e vos dá porque detrás de todos vos vai estar toda unha comarca, toda unha provincia e todas unhas institucións que creen en vos. Non vos pedimos somente vitorias, pedimos vos que deixedes todo na estrada, que defendades este escudo, que o fagades con limpeza, que sigades facendo e que nos sintamos orgullosos e que decir que Cortizo e o Club Ciclista Padronés é o noso equipo. Remato afirmando o compromiso por parte da Diputación Provincial neste proxecto. Estaremos acompañándoos en cada kilómetro, celebrando cada meta e apoiando nos momentos duros que seguramente tamén os haberá. Unha vez máis, gracias á familia Cortizo por ser o motor social e humano deste soño e gracias ao club, co presidente Tanis á cabeza, por nos renderse moito. Moitísima sorte, moitísimas gracias e, sobre todo, moito pedal. Moitas gracias, Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Comezamos o espectáculo. Comenzamos o espectáculo coa presentación de todos os nenos e nenas das categorías inferiores do Clube Ciclista Padronés. Equipo Júnior, Roy Álvarez, Brais Montoiro, José Manuel Pintos, Anxo Suárez, Lois Gómez, os asturianos Sergio Carvajales de Castropol, os xisonés Samuel Castillo, Xian Rodríguez Cid, Unai Fernández Rivero, Raúl Soliño, Pedro Liano Basterrechea, Javier Porrúa e Daniel Viso. Os directores son Eduardo Vidal, Xesús Rodríguez Carballido, o mecánico do equipo Júnior e Nico Sáenz. Este equipo Júnior no que está Roy Álvarez, que estivo de cumpleaños hai 2 días, 17 anos. Sí. Ningún detalle, oye. Ningún detalle. Y está por aí Samu Castillo, que ven de correr a temporada de ciclocross, foi quinto no Campeonato de España Júnior, 22 na proba de Benidorm, Copa do Mundo. ¿Cómo valoras la experiencia de la temporada? Vendrás muy bien rodado, ¿no? Bueno, la verdad que bastante bien. Se dio bastante bien la temporada y muy contento con
cómo se dio toda la temporada y el campeonato, bueno, bastante bien, bastante contento en general con toda la temporada. ¿Ciclocross o carretera, como Van der Poel? Las dos cosas. Sí, la verdad que me gustan las dos cosas. El ciclocross al final es muy técnico y técnicamente me manejo bastante bien. Y la carretera también me gusta mucho. Muchas gracias. Samuel Castillo. Equipo cadete. Diego Bralo, de Padrón. Non está Adrián Vilanova, Marco Cajaraville, tamén de Padrón. Elías Rey, de Padrón. Xoel García, de Padrón. Elois Franco, de Catoira. Equipo cadete femenino, que ampliamos a tripulación femenina en cadetes, con Telma Dopazo, que é veterano de equipo. De Valga, Ainhoa Domínguez de Rois, Lucía Taboada de Santiago, Emma Villanueva da Estrada. Equipo infantil, Xoel Guimarães de Santiago, Paulo Rodríguez de Negreira e Alexis Freire de Arzúa. Equipo alevín, Fátima Vilouta de Padrón, Hernando Pazo de Valga, Karin Williams de Dodro, Eric Freire de Arzúa. En edad de principiante está o ciclista de Pontecesures, Gael Gándara. E chega un dos momentos máxicos e entrañables desta xornada de festa de deporte de vida coa presentación dos máis cativos da Escola de Valores do Clube Ciclista Padronés. Equipo promesas, temos Paulo Bodelo. Paulo Bodelo tiña que mandar un WhatsApp. Paulo Bodelo. Paulo Bodelo, que é un dos rapaces máis tranquilos de todo o equipo. Jaime Baltar. Tamén de Padrón. De Catoira é Aarón Varela. Telmo Fernández de Dodro. Temos ciclistas do Triángulo. Xoel López, de Rois. Blas Gándara, de Pontecesures. Yago Vilas, de Rois. Moi ben, Yago. E agora, Vera Vilouta, ten 3 anos. De Padrón. Ander de Dios é o que acaba de derrapar e sair pola porta. Adiante Vera, ali no medio. Vera Vilouta está por aí. E por último, presentamos a un ciclista que ten 2 anos. Chámase Hugo Castro Martínez. Aquí Hugo. Hugo é o voceiro do equipo. É a persoa sinalada para darlles un discurso. Hola, Hugo. Hola. Hugo é fillo de Mario Castro Solla, que foi corredor do Club Ciclista Padronés. Perdón, neto, que ben che poñía, Mario? É que somos da mesma quinta e eu ainda non fun avó, entón tampouco é por envexa. Neto de Mario Castro Solla, bisneto doutro Mario Castro. Hola, un aplauso para Ander de Dios. Bueno, gustaxe moito o ciclismo? Sí, E quen che arregla as bicicletas? Mario. E quen é Mario que non o conocemos? Mario quen é?
Que teu tío? Sí. No, que antes me dixeches que Mario era o teu. Sei que te desconfianza e lle chamas Mario, pero cando queres algo a cambio, seguro que lle chamas como Abu Abu. Elo. Elo. Abuelo. Abuelo. E que che di o abuelo do ciclismo? Que andes moito, que corras moito e que te coides moito. Sí. Que tal, Ander? Como estamos? Ven. Ander, típica pregunta, como afrontamos a temporada, Ander? Di que non quere facer declaracións. Hai que respetar o silencio destes nenos que son a alegría da festa. Un aplauso para todos eles. Completamos este equipo cos directores Martín Casais, Juan Carlos Regueira. Foto de familia das categorías inferiores do Clube Ciclista Padronés, categoría Júnior Cadete, equipo cadete femenino, infantil, alevín, principiante, equipo promesa. Moitas gracias a todos. E agora queremos que lle saúde o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deporte, Diego Calvo. Pues moi boas tardes, querido presidente do Grupo Cortizo, José Manuel Cortizo, o presidente do Club Ciclista Padronés, o alcalde de Padrón, o alcalde de Rois, Antonio Leira, diputado provincial, o presidente da Federación Española de Ciclismo, moitas grazas por acompañarnos, o presidente da Federación Galega de Ciclismo, moitas gracias por acompañarnos, a todos os profesionais do ciclismo, os corredores e a xente vinculada ao ciclismo e, sobre todo, a todos os ciclistas do clube, sobre todo os dous máis pequenos, que son os preferidos, estou seguro que de todo o público, despois das declaracións dun deles, e hai que respetar efectivamente o silencio de aqueles deportistas que non queren facer declaracións. A verdade é que é un placer estar na presentación do equipo élite sub-23 e de todas as categorías inferiores deste Club Ciclista Padronés Cortizo. É verdade que Padrón é un referente en moitos ámbitos. Ao longo da súa historia acadou un oco en distintos ámbitos da vida, non? Pero tamén é unha referencia no mundo do deporte. E hoxe estamos aquí coa presentación dun clube que ten nada máis e nada menos que 70 anos de historia, non? 70 anos de historia o convirten no clube decano de Galicia. E ademais de sobrevivir durante 70 anos, foi quen de, ao longo da súa historia, ser capaz de sacar da súa canteira, dos que estades hoxe aquí sentados, pois a ciclistas importantes como Blanco Villar, José Ángel Vidal, José Manuel Olveira e Ezequiel Mosquera, que andaba tamén por aí. Estes 70 anos de historia demostran moitas cousas. Demostran dedicación, demostran traballo, pero tamén demostran, fora de toda a dúbida, un compromiso co mundo do deporte e co ciclismo. Un compromiso que tamén o demostra ano tras ano, durante toda a súa existencia, o principal patrocinador do clube, o Grupo Cortizo. Un referente non só nacional, sino tamén internacional no seu eido, que ademais se ten preocupado, sempre tuvo presente a súa comarca, sempre tuvo presente non só a Padrón, a Rois, a Dodro, sino, en definitiva, a Galicia. E tuvo presente tamén desde sempre a aposta polo deporte. E eu creo que é importante, cando atopamos en Galicia a empresas que adican parte importante dos seus recursos a financiar clubes de fútbol, clubes de ciclismo, clubes de calqueira ámbito deportivo, pois que lle fagamos un recoñecemento ao esforzo que fan e, sobre todo, a que teñan o deporte presente. Moitísimas gracias e mereces un aplauso, José Manuel, por todo ese esforzo que facedes. E eses 70 anos de dedicación de moitas directivas, de moitos presidentes, de moita xente, de moitos pais que fixeron posible chegar aos días de hoxe, a verdade é que yo temos que agradecer. E na Xunta somos conscientes de que a principal baza que temos como administración para que o deporte siga medrando, para que cada vez haxa máis xente adicadas ou que lles guste ou que practiquen deporte, son os clubes. Son a base
do noso tecido, por eso o noso compromiso de seguir estando ao seu lado, apoiando sempre que poidamos en todas as iniciativas que fagan, nas súas actividades, en todos os eventos, que cada vez hai máis e ano tras ano van crecendo, ademais de ir non só en número, sino tamén en calidade, pois ese é o compromiso da Xunta. Sabemos que sodes os principales artífices de captar talento, de facer a formación de todos estes rapaces que están aquí, empezando desde os 2 anos, e, sobre todo, promocionando eses hábitos saudables que é a base de todo isto. Así que, como Xunta de Galicia e en nome tamén do presidente da Xunta, eu vos quero desexar todo o éxito que poidades. É difícil mellorar as marcas que levades acadando nos últimos anos. Veíamos cando entrábamos que eran 56 competicións, me parece, ou participacións o ano pasado, 56 ou 52, non estou seguro, e 26 victorias individuais. Bueno, pois eu creo que sodes capaces de mellorar esas marcas, así que todo o éxito que poidades, toda a sorte do mundo, que tamén é necesaria, seguro que non vai a chover en todas as competicións que participedes, e finalizo dándovos as grazas. Grazas a toda a directiva, grazas a todo o equipo por implicarse, por facer este traballo, gracias ás federacións galega e española por estar aquí hoxe con nós, e gracias, José Manuel, por facer realidade un sono de moita xente durante moito tempo. Moitas grazas. La primera carrera de paso es del año 62. Yo tengo recuerdos de mi niñez de las carreras de paso, pero claro, no puedo, sería imposible recordar que fuera la del 62 exactamente, ¿no? Pero mi memoria ciclista es la carrera de Pascua, porque es nuestra carrera. Pois había moita xente, moito público, unha carrera, bueno, unha carrera das mellores que había por aquí por Galicia. Era unha carreira moi sonada. Ganar a carreira da Pascua xa era unha cousa moi boa. A carreira da Pascua é unha carreira estupenda. La Clásica de Pascua supone pues fusionar dos de nuestras grandes pasiones, la celebración de nuestras fiestas más importantes y el ciclismo. Y yo creo que esta prueba pues nos va a consolidar como cuna del ciclismo en Galicia. Pois a lembranza da Clásica de Pascua casi ven sendo dos primeiros recordos que teño, porque empecé a correr, empecé a adestrar con 18 anos na categoría sub-23, elite sub-23, que daquela chamaban aficionados, no Club Ciclista Padronés. Con moi pouca idea de ciclismo e moi pouco fondo físico e moi pouco de todo, non tiña nin barba, nunha época onde había moitísimo nivel. Pues yo la Clásica de Pascua la tengo en la cabeza en los años 90, ¿no? Que yo creo que corrí 97, 98 y 99, pues yo en el 2000 ya fui profesional y la verdad que quien ganaba esa carrera tenía muchas posibilidades de que lo vieran grandes equipos. Ahí recuerdo que ganó en aquella época Cándido Barbosa y las peleas que había con el Pescanova, con el Agua de Mondariz, con el Caixa Galicia. La verdad que era una carrera de muchísima referencia y muy importante para todos los ciclistas gallegos a la hora de mostrarnos. Van a estar corriendo con los equipos profesionales y es un escaparate precioso para ellos, y seguir los pasos de Tomás Pombo, Sinué, Eric Facúndez, que estuvieron en Cortiz y fueron profesionales siendo Clásica sub-23, y más en el pasado de la trayectoria de esta Clásica que tiene tantos años, pues la de Lino Cubino y sobre todo Blanco Villarno de aquí de Padrón, que fue un escaparate para el profesionalismo. Creo que mi victoria en Padrón es un momento para recordar, ya no solo a nivel deportivo, de rendimiento, a nivel de ciclismo, ¿no? Sino a nivel personal por todo lo que significa. Al final es la carrera de casa, el equipo donde me formé desde cadetes de segundo año, donde entré en la estructura, y nada, contento de haber podido ganar esta carrera. Y oye, si puedo pelear por ella o participar en próximas ediciones, pues también estaría encantado.
3 edicións da Clásica de Pascua. Neste 2026, a Clásica de Pascua, a carreira por excelencia de Padrón e da súa contorna, da súa comarca, unha das carreiras por excelencia de Galicia, alcanza unha dimensión especial, unha dimensión internacional. De algún xeito pasa a ser o que hai 40 anos denominábamos as probas como carreiras open, na que participaban corredores amateurs con ciclistas profesionais. Acompáñanos José Vicioso, é o presidente da Federación Española de Ciclismo. Señor Vicioso, en que consiste la challenge que se acaba de crear, que tiene dos pruebas, On Tour y Padrón? Buenas tardes a todos. Bueno, la verdad que agradecer la presencia hoy en este acto. Yo creo que esta prueba es una prueba importante para el calendario nacional. Es un salto de calidad, ¿no? Es un sueño para la federación y sobre todo para el ciclismo nacional el que podamos tener esta prueba y sobre todo que Pascua, esta prueba, pueda alcanzar esa categoría que tanto deseábamos. ¿Qué pretenden desde la Federación con este salto cualitativo de estas pruebas en las que mezclamos corredores amateurs con corredores profesionales? Sobre todo lo que se busca es que los corredores en esta categoría sub-23 tengan la oportunidad de poder desarrollar su carrera en un ambiente ya más profesionalizado y sobre todo que tengan esa oportunidad de poder medirse con ciclistas de ese nivel, de primer nivel. Muchas gracias, José Vicioso, presidente de Federación Española de Ciclismo. A proba vais a celebrar o día 12 de abril, días antes de que comece o Gran Camiño. É máis que probable que José Angueira fora o primeiro padronés en gañar a Clásica de Pascua. Martín Lestido en 2019 foi o último padronés en gañala. No palmarés está Xesús Blanco Villar, corredores como Lale Cubino, como Cándido Barbosa, hoxe presidente da Federación Portuguesa, pero evidentemente é moito máis que unha carreira para calquera ciclista que pasou polas categorías inferiores do Club Ciclista Padronés. Por exemplo, Xosé Manuel Oliveira, estamos encantados de que nos acompañes, unha das lendas do ciclismo nesta comarca. Oliveira, que é a Clásica de Padrón para os padroneses? Hola, boas tardes. Nada, a Clásica de Padrón para os padroneses é o máximo, non? Ganar aquí na túa terra, pois sempre é un punto moi fuerte, non? Eu a verdad que tuve unha mala suerte de non poder correla porque coincideume na miña época de Clásica Gastur e acordo meu que estuve en 2 anos de amateur e o primeiro ano que era para correr a Clásica da Pascua coincideume pois ca Volta Ciclista a Mallorca. Entón estábamos correndo con Clas na Volta a Mallorca, non puden vir aquí a correla. E o segundo ano pois coincideume ca Volta a Sedaví e a verdad que tampouco puden vir a correla e despois a pasei a profesionales que eu recorde. Despois recalifiqueime despois de 5 anos de profesional como amateur no Club Ciclista Vigués, corrín aquí en Padrón, pero non foi a Clásica da Pascua, fora unha carreira da Copa Federación de Coruña, que precisamente salía de Padrón e ganou na Vidal, que terminaba no Santiaguiño do Monte. E nada máis, se che digo, penso que é unha carreira que sempre tuvo un gran nivel. Viñeron moi bons equipos sempre de Asturias, Castilla e León, sobre todo equipos portugueses que lle daban moito xogo a Clásica, non? Este ano a verdad que vai ser, a subida de categoría vai ser unha carreira pois que vai a estar moi ben. Veñen os 8 e 9 equipos continentales profesionales españoles, pois cos millores equipos do panorama nacional sub-23 élite, pois a verdad que se vai a ver unha carreira moi disputada co terreno que hai aquí en Galicia, sobre todo en Padrón, que é un terreno moi rompepernas. Unha proba que vai ser moi parecida á etapa da Volta a España de hai 2 anos, con saída e chegada aquí no campus tecnolóxico. Gañou no Santiaguiño do Monte Xosé Anxo Vidal. Tiveches a oportunidade de gañar algunha vez a Clásica de Pascua, Vidal? No, a verdad que no, que disputámola, tomamos batallas boas aquí, pero no. Eres dos que estaban nas cunetas cando eras moi cativo e decías, algún día correrei esta proba. Como temos moitos anos, pois vi a correr a Blanco, despois víronme correr a min e agora estamos vendo correr. Por aquí estou vendo caras de moita generación, non? Que corren a Clásica de Pascua. E que esta Clásica de Pascua para os padroneses, que parece unha proba como a Milán-San Remo, como o Gran Premio de Flandes, como a París-Roubaix?
Pois para nós é como o Tour de Francia, non? Disputar a carreira pois, da nosa terra, pois uns días antes con moito nerviosismo e intentar ganala, non? Hubo anos que se ganou dentro do equipo, quedou dentro do equipo. No ano, pois, o primeiro ano que se fixo o Cortizo da Amateur, pois ganámola nós con Pescanova, que tiña un gran equipo. Quedámonos a mitad de carreira 14 corredores, pois éramos 7 Cortiza e 7 Pescanovas, non? E ao final ganouse a carreira e sempre intentas ganar no teu pueblo. Moitas gracias, Xosé Anxo Vidal, moitas gracias, Xosé Manuel Oliveira. No podium da Clásica de Pascua tamén estivo José Luis Mariño, foi terceiro hai uns anos, agora é o Concello de Deportes de Padrón. Motivos para exhibir o orgullo do Cortizo padronés. Esta foto é do inicio da Volta a España o ano pasado en Turín. É o equipo Burgos BH Burpellet. 8 corredores. Dos 8 corredores, 6 pasaron polo Cortizo. Eri Fagunde, José Luis Faura, Sinué Fernández, Hugo de la Calle, Dani Cavia, Sergio Chumil. 6 de 8. Este é un dos grandes éxitos da formación do Cortizo padronés. Repito, 6 de 8 corredores dun equipo profesional correndo a Volta a España 3 anos antes, 2 e 1 ano antes, estaban neste escenario. E outro motivo de orgullo para a familia do Cortizo padronés son os éxitos daqueles corredores que pasan por esta formación. Por exemplo, o guatemalteco Sergio Chumil, que hai 2 anos gañou a etapa da Torre na Volta a Portugal, a etapa raíña, e o ano pasado gañou a etapa raíña do Gran Camiño, unha etapa que saía de Pobra Dobrollón e que remataba no Cebreiro, etapa polos Ancares, etapa que deu a coñecer un porto que queda para o recordo, a Pintinidoira. Aí temos subindo pola Pintinidoira, despois dun ataque a Sergio Chumil e a Deli G, o corredor canadense que sería o vencedor do Gran Camiño. No sprint no Cebreiro, a carón das Pallozas, impúxose, necesitouse da foto finish, o ciclista guatemalteco Sergio Chumil. Gran vitoria para Sergio Chumil, gran vitoria para Burgos, unha vitoria que sería festexada en Padrón, co ADN Cortizo, co universo Cortizo e co cariño de toda a afición a Sergio Chumil. He estado 2 años, literal, crecí aquí y pues empecé mi carrera deportiva como ciclista aquí en Padrón y creo que de seguro pues se me irán conociendo las carreteras. Sabes que ayer la gente del Cortizo, la familia del Cortizo estaba muy emocionada con tu victoria. Bueno, sí, me imagino que sí, creo que tanto para ellos como para mi persona como para nuestro equipo Burgos también fue muy importante esa victoria y pues también qué mejor hacerlo en casa. Y seguro que más emocionada que nadie después de tu madre Carmen, la que os cuidaba. Sí, también creo que bueno, hace mucho que no la veo Carmen y pues también una excelente persona y que está siempre al 100 también al apoyo de nosotros y pues especialmente a los del Cortizo que ahora están ahí en la residencia. Este es Sergio Chumil, un tipo empático, entrañable. O vencedor da etapa raíña no Cebreiro do Gran Camiño. Agora queremos que lle saúde o alcalde de Padrón, Anxo Arca. Moitas gracias, Terio. Boa tarde a todas e a todos. Non polo tempo, precisamente. Coido que xa estamos todos bastante fartos da chuvia, pero sí por poder asistir á presentación deste gran equipo. En fin, autoridades políticas, deportivas, familia Cortizo, deportistas, veciños e veciñas de Estramundi, amigos e amigas, benvidos, benvidas, por tanto, un ano máis a Padrón, a estas instalacións do Campus Tecnolóxico Cortizo. Un espazo que simboliza mellor que ningún outro o que somos, innovación, esforzo e unha ambición sana que non entende de fronteiras, pero que xamais esquence onde están as súas raíces. Hoxe, como xa se dixo, non asistimos únicamente á presentación dun equipo, conmemoramos tamén un fito histórico, os 70 anos do Club Ciclista Padronés. 7 décadas de traballo constante, de transmisión de valores e de orgullo compartido levando o nome de Padrón ao longo de toda a xeografía. Unha tradición viva, visible a diario, porque non hai estrada deste municipio na que non se vira un corredor do Padronés Cortizo,
unha clara evidencia da nosa identidade, do noso ADN ciclista. Cando o pasado e o presente camiñan xuntos, o futuro cobra especial significado. Por iso, este non é un ano calquera. No ano 2026, Padrón pode dicir con total convicción que é a capital galega do ciclismo. Así vimos de transmitilo en Fitur, o deporte como bandeira deste pobo. O que nos agarda, dende logo, é extraordinario. Volveremos a ser escenario das rutas xacobeas, acolleremos a terceira etapa do Gran Camiño e sentiremos a forza do pelotón internacional coa etapa da Volta Femenina. Pero, sobre todo, asistiremos con emoción ao salto internacional da nosa clásica de Pascua, que este ano, como xa se dixo tamén, ascende á categoría 1.2 da UCI dentro da Challenge Futura. Un soño feito realidade que coloca a Padrón á vanguarda do ciclismo. E este éxito non é casualidade, evidentemente. É un froito que nace dunha terra que é berce de grandes ciclistas, como vimos, e tamén do apoio decidido de empresas cunha responsabilidade social extraordinaria. Por iso é xusto e eu quero expresar hoxe aquí o meu agradecemento máis sincero á Corporación Cortizo, nomeadamente, por suposto, a José Manuel. Grazas por soster este proxecto e por entender que o deporte é o mellor investimento para o futuro da nosa mocidade. Este ano o equipo conta con 60 ciclistas, nada menos, pero hai un dato que me enche especialmente de esperanza. 40 deles e delas son rapaces e rapazas da canteira. Dende logo, vervos hoxe tan ilusionados, vervos vestindo a uniformidade deste gran equipo é a garantía de que o legado do Padronés Cortizo está asegurado. E sei que no Padronés Cortizo o obxectivo non é só gañar carreiras, o obxectivo é formar persoas. Queremos ciclistas rápidos, sí, pero sobre todo interesa formar persoas íntegras. Por iso, pídovos o mesmo que dicía aquí o ano pasado, non descoidedes os vosos estudos, non deixedes de ser curiosos, de querer aprender, de querer vivir cousas novas, porque o deporte e a formación deben ir sempre da man tamén dos estudos, non? E recordade tamén os valores que defendemos dende o Concello de Padrón, a inclusión e o respeto á diversidade. Sabedes que nas vosas filas hai promesas da casa, pero tamén hai talentos que chegan doutros lugares. Por tanto, aprendede os uns dos outros, rexeitade sempre calquera actitude excluinte, sexa de racismo, xenofobia ou calquera tipo de discriminación. A vosa carreira máis importante é a vida. A vida é exactamente como unha carreira ciclista, e isto é algo, unha conclusión a que cheguei escribindo este discurso. A vida vai moi rápido, e se non prestamos atención ao que nos rodea, podemos deixar cousas moi importantes atrás, case sen percatarnos. Pero hai unha cuestión esencial que debedes ter en conta, e é que a vida non ten freos, e non sempre nos dá segundas oportunidades. Así que vivide o todo, desfrutade os uns dos outros e non deixedes, por favor, que o tempo se vos esfume mirando unha pantalla de teléfono. Insisto, a vida é a carreira máis importante na que ides participar, e non esquenzades tampouco que non sodes só deportistas, que sodes tamén embaixadores de Padrón, e todas as padronesas e padroneses estamos orgullosos de que o nome do noso pobo sexa representado por este equipo. E vos digo, independientemente dos resultados, estamos con vos e enviámosvos sempre todo o noso ánimo e todo o noso cariño. Para rematar, Alberto me dixo que fora breve, que se non Terio se iba a poñer un pouco nervioso, entón vou ser breve. Gustaría meter unhas palabras tamén para honrar a todos os exciclistas, a todas as figuras históricas deste deporte que hoxe nos acompañades. Vos sodes o espello no que se miran estes 60 rapaces e rapazas. Grazas pola vosa traxectoria e por non deixar nunca de lado a vosa vinculación con este deporte. Tamén, saudar e recoñecer o traballo do persoal técnico, o esforzo das familias e, sobre todo, a todos os ciclistas, vos digo, esforzádevos, competide con limpeza e, por riba de todo, desfrutade de cada pedalada. Este 2026 vai ser un ano histórico para Padrón e vos tedes moito que ver nisto. Moitas grazas e moitos éxitos para esta tempada. Un total de 26 fueron las victorias que consiguió el equipo Cortizo en la temporada 2025. Y estas que os voy a mostrar ahora son las más destacadas. Todo comenzaba el 6 de febrero en Colombia con los oros conquistados por Samuel Flórez en los campeonatos nacionales sub-23 de contrarreloj
y solo 2 días después, también en ruta. A su vez, Pablo Bonilla hacía lo propio en el Campeonato Nacional de Crono Sub-23, pero esta vez en Uruguay. Y ya en España, el equipo comenzaba el año a mediados de febrero en Almagro, Ciudad Real, en el Memorial San Roma, y ahí el mallorquín Jordi Artigues abría la cuenta del equipo Cortizo en territorio español en la tercera etapa, venciendo al sprint ahí a su compañero de fuga, el ruso Damil Kazakov. Tras el Memorial San Roma, comenzaba la Copa de España. Y en la tercera cita, el 16 de marzo, Maxim Bilgi vencía con total autoridad en el Trofeo Guerrita, en Alcantarilla, en Murcia. Ahí está Bilgi entrando en meta totalmente en solitario. Y tan solo 20 días después, el ucraniano del Cortizo repetía victoria en la Copa de España, esta vez en Jaén, en la clásica de Torre Don Jimeno. Estamos en la quinta prueba de esta competición que corona al mejor de 11 carreras y Maxim volvía a entrar ahí solo en meta tras otro ataque en la parte final. El 22 de abril, en las fiestas de Semana Santa de Padrón, el canterano del Cortizo Tomás Pombo lograba su primera victoria en la categoría Sub-23, venciendo en la Clásica de Pascua. Pombo, en un recorrido renovado, se había marchado en solitario a falta de 30 kilómetros, subiendo el duro alto de Aguasantas. Y ahí está, o ciclista galego de Carballo, imponiéndose en la carrera de casa. El 1 de mayo volvía la Copa de España. Y otro canterano del Cortizo, Martín Rey, vencía el sprint en la durísima Santi Cut Clásica, en Legazpi, en el País Vasco. Y con esta victoria, el ciclista de Vilagarcía se vestía de líder de esta prueba. Esta fue una de las ediciones de la Copa de España más disputadas de los últimos años, e hicieron falta muchísimos puntos para conseguir la victoria final. La victoria se la llevó César Pérez, ciclista del Finisher, pero con muy poco margen sobre un gran Martín Rey que hizo segundo, y tras un final condicionado por la dura caída que vivimos en Padrón en la penúltima prueba de Copa, una caída que dejó fuera al noruego Martin Solau Hansen, cuando estaba también luchando de lleno por esa clasificación general. Además, el gran trabajo del Cortizo en estos primeros 3 meses de competición se vio recompensado al lograr por primera vez en su historia la general de la clasificación por equipos. El 4 de mayo, el potente rodador burgalés Óscar Fuentes se imponía en la cuarta etapa da Volta a Portugal do Futuro. Óscar llegaba ahí en fuga. El 10 de mayo, en el País Vasco, el ibicenco Marc Torres conquistaba la general de la prestigiosa Vuelta al Bidasoa, tras 3 intensos días de competición. Y ya en el mes de junio, el día 13, el colombiano Samuel Flórez volvía a reencontrarse con el triunfo al vencer en la segunda etapa de la Volta a Castellón. El 22 de julio, Fran Benassar se imponía en el sprint de un grupo de 10 ciclistas que llegaba a Ciudad Rodrigo disputándose la primera etapa de la Vuelta a Castilla y León. Una Vuelta a Castilla y León dominada por el equipo de Padrón, con un Jordi Artigues que vencía también en la tercera etapa. Ahí está, ganando también en fuga. Y esta Vuelta a Castilla y León era coronada por Martín Rey, que con su conocida regularidad se llevaba finalmente la clasificación general final. Y coronábamos esta gran temporada a mediados de septiembre con la victoria de Maxim Bilgi na nosa Volta a Galicia. Y de esta manera, el ciclista ucraniano sellaba su gran temporada de podiums con este triunfo en el puerto de Ferrol. 26 triunfos totales cerrados con el primer puesto de Martín Rey en la clasificación del ranking nacional sub-23. Esta fue la primera vez en la historia en la que un ciclista galego se adjudica esta clasificación por puntos que premia al corredor más regular de la temporada. Estas imaxes pertencen ao pasado. Falamos de futuro, falamos dun calendario
ambicioso, exixente e diferente para Cortizo Padronés. Comeza este sábado 7 de febreiro correndo a proba de abertura con profesionais en Portugal. Destacamos as probas da Copa de España e tamén destacamos a Volta ao Alentejo do 25 ao 29 de marzo, tamén con profesionais en Portugal. No mes de abril, o equipo vai se desplazar a Francia, correrá o circuito das Ardenas antes de acometer con entusiasmo a clásica de Pascua. Tamén estará no Tour de Bretaña por primeira vez, unha das grandes probas amateurs no ámbito internacional. No mes de maio, probas da Copa de España e a Ronda de Lizar, outra proba de moita relevancia, de moito prestixio en Francia. No mes de xuño, seguindo co calendario francés, a Ronde de Loire. Situámonos no mes de xullo coas clásicas voltas de Madrid, Zamora, Castilla e León e tamén outra proba en Francia, Creis, Brecht, Élites. En agosto, outro paso por Francia, Estival Bretón e tamén o Gran Premio de Ouro Internacional. E por último, en setembro, o Gran Premio do Jornal de Noticias, tamén con profesionais, a Volta a Salamanca e, por suposto, o colofón na Volta a Galicia. Este é o calendario en liñas xerais do Cortizo Padronés para este 2026. Presentamos en sociedade o plantel de corredores. Álvaro Sansano, 18 anos, de Vilarreal, Castellón, gañou como xúnior a clásica Camp de Morvedre, etapa na Volta a Vizcaya e o trofeo Peñafiel da Copa de España, campeón da Comunidade Valenciana. Óscar Fuentes, 21 anos, de Burgos, gañou a montaña na Volta a Zamora e unha etapa da Volta ao Futuro en Portugal. É a terceira temporada no equipo Cortizo. Manuel Sanroma, 20 anos de Almagro, sobriño do inesquecible Lolo Sanroma, ciclista que faleceu en 1999 tras unha caída nunha etapa da Volta a Cataluña. Lolo Sanroma era o sprinter do futuro naquel momento, gañara a corredores como Mario Cipollini. E podes ensinar esas fotos de tu tío, ¿no? Sí, así es. La hice este invierno y bueno, mi tío está muy presente en Almagro, en mi familia y bueno, pues lo tengo ahí para el resto de mi vida. Seguro que te motiva mucho más. Gracias, Manuel Sanroma. Iván Belmonte, 21 anos, pontevedrés, formado nas categorías inferiores da entidade. En 2025 foi campeón galego contra reloxo individual sub-23. Adam Estrelle, 19 anos, checo, nado en Praga, segunda temporada en Cortizo, compatriota de Boynek. Prisley Evans, 19 anos, estadounidense, mellor xoven e sexto na xeral da Volta a Zamora, segunda temporada en Cortizo. Pablo Osorio, 18 anos, asturiano, de Corbera de Asturias, chega desde o MMR asturiano. Pablo Osorio é asturiano, pero a familia é de Fonsagrada. A Fonsagrada, por iso corre tamén, polos aires da Fonsagrada. O seu pai e a súa nai son da Fonsagrada. Luke Valenti, 21 anos, canadense, foi noveno no Tour dos Alpes. Top 20 no Girino, no Giro Amateur. George Dox, corredor belga, 18 anos, gañou unha etapa na Volta a Besalla e rematou esta carreira no terceiro lugar. Antonio González, de Soria, 22 anos, gañou o Gran Premio Anchola e o Gran Premio Town, foi sexto na Volta a Galicia, segundo na contrarreloj individual de Rimadumia. E Antonio González tamén está pensando no futuro, porque cando remate esta presentación volve a Soria, porque mañá, que tens que facer pola mañá, non adestras? Bueno, estoy estudiando el grado en educación primaria y hay que ir al colegio, ¿no? A estudiar un poco. Mañana que presentas un trabajo. Correcto, eso es. Y lo explicas. Eso es, correcto. Y aquí en Cortizo serás uno de los capitanes en ruta, ¿no? Eso esperemos, estamos muy ilusionados por la temporada, con el equipo que tenemos y a darlo todo por el equipo y hacerlo lo mejor posible. Máis corredores despois de Antonio González. José María Pina, 19 anos, de Murcia, gañou etapa en Castela Mancha, etapa na Volta a Ávila. Unha das promesas que se incorpora desde Valverde Team, o equipo de Alejandro Valverde o Cortizo. Samuel Fajardo, 21 anos, madrileño, de San Agustín de Guadalís, gañou unha etapa na Volta a Castela e León. Héctor Fernández, 18 anos, de Vitoria, campeón de Euskadi Junior, segundo posto na Volta a Pamplona. E terceiro na montaña central. A xente confúndeo como o irmán xemelgo de Dani Cavia, pero non ten nada que ver.
Fáltanos Bernardo Cambareri, argentino, que se vai incorporar nuns días. De San Luís, 20 anos, gañou unha etapa na Volta a Castela-Mancha o ano pasado, correndo co equipo da Louriña. Jordi Artigues, 21 anos, de Mallorca, etapa no Memorial San Romo, primeiro triunfo do ano pasado. Etapa na Volta a Castela-León, segunda temporada en Cortizo. E ven de correr con profesionais a Challenge de Mallorca coa selección española. Ali non chovía, ¿no? Non llovía por allí. Bueno, pues por primera vez en mucho tiempo sí. Ah, llovía también, para que después digan, lo de aquí fácil, lo llevas bien, ¿no? Claro, claro, para que me acostumbre a Padrón todo este año. Esa sí que se llama una buena preparación. ¿Qué tal la experiencia con profesionales? Muy bien, muy contento. Al final poder correr la carrera de casa es espectacular. Muchas gracias, Jordi Artigues. Pablo Ortega, madrileño de Colmenar Viejo, 21 anos. Gañou a Volta ao Guadalentín en Murcia, foi terceiro na Copa de España en Vigo. Aimar Tadeo, 21 anos, navarro de la Cunza. Segundo na Copa de España de Vigo. Outro que repite é o noruegués Martin Solhaug, 22 anos, segundo no Memorial Valenciaga. No Memorial Lozano, na clásica Torredón Jimeno. Caeu no Gran Premio Ruta Xacobeas que lle impediu pelexar pola vitoria en Vigo. Vai ser un corredor de Copa de España. E completamos o elenco de corredores co último gañador da Volta Ciclista Galicia Amateur, o ucraniano Maxim Bilgi. 25 anos, terceira temporada en Cortizo. Gañou o trofeo Guerrita, clásica Torre Don Jimeno, Copa de España. Gañou a Volta a Galicia, foi terceiro na Volta a Salamanca. E este ano vai ser un ano moi particular para Maxim Bilgi porque se tiene que torcer mucho para que no alcances el sueño de ser profesional. Eso es. Seguimos luchando y queremos llevar a Somayot a podium internacional. ¿Qué supuso la Vuelta a Galicia para ti? Bueno, de verdad que ni pensaba que trabajamos muy duro para eso y habíamos hecho muy bien trabajo de equipo y al final ganamos. ¿Te acostumbras a estos 2-3 días de lluvia por aquí? Sí, ya acostumbrado, estoy acostumbrado. Muchas gracias, Maxim Bilgi. Completamos su equipo. Cos mecánicos, Tomás Rodríguez e Hugo Calvo. Corresponsable de rendemento, José Avalo. Co mellor youtuber do mundo, Alfonso Blanco. Corresponsable de comunicación, Alberto Freire. Ecos directores deportivos, Modesto Pérez e Marcos Serrano. Esta é a foto de familia do Cortizo Padronés para a temporada 2026. Marcos Serrano, veíamos o calendario seguramente o máis exixente de todos os tempos para Cortizo Padronés. Hola, boas noites a todos. E sí, a verdade é que é un calendario que vamos a ser o único prácticamente o equipo sub-23 que vamos a tener o calendario máis completo porque xa nos vamos a medir completamente cos equipos continentais. Como está sendo esta preparación con algo de agua pero pouca? Difícil, hai que botarlle moita imaginación, pero a verdade é que teño un grupo de corredores que nos estamos levando unha boa sorpresa pola intención que teñen e sempre están que hai que paralos porque a veces van para a nube, e bueno, pero estamos contentos. Bueno, corredores xóvenes, hai 8 nacionalidades en 19 corredores. Como se leva iso? Pois pitinglis, todo o que se pode, non? A verdade é que al final o ciclismo cada vez é máis internacional, todos facemos polo internenos, pero o idioma do ciclismo é igual para todos. Bueno, e seguro que unha cousa é fichar un corredor e outra cousa é, despois, velo de preto. Seguro que hai corredores que non contabas que te chamaran tanto a atención. Así es. Que queres que o diga? E aí o deixamos ou se queres, porque lle digas a xente, fixarvos esta temporada en... Tengo moito rival por aquí, pero bueno, vale. Evidentemente temos un gran grupo, non pudimos entrenar moito como quixéramos, pero a verdade é que eu penso que o forte deste ano é un grupo moi renovado e a forza vai a ser eso especialmente. Moi compensado o equipo e penso que todos os corredores van a poder entrar nas alineacións e se van a disputar. Moitas gracias, Marcos Serrano, director deportivo principal do Cortizo Padronés. A foto de familia, o aplauso para todos eles. Moitas gracias, equipo, moitos éxitos, moita saúde.
Desde 1956 a 2026 pasaron 70 anos. O día do aniversario do Club Ciclista Padronés é o 17 de setembro. 70 anos de ciclismo, de paixón, de deporte, de vida, berce do ciclismo galego, primeiro como Peña Bernárdez e despois bautizado como Clube Ciclista Padronés. Todo comezou pola amizade de Francisco Rodríguez e Julio Vázquez. Todo comezou nunha tenda de bicicletas, que mellor lugar, o taller de Julio Vázquez, o Saleiro. A partir de aí a historia está chea de protagonistas. José Angueira foi a primeira referencia do ciclismo en Padrón. E na súa contorna, Xesús Blanco Villar, Oliveira, Vidal, Citoula, Luis Mariño, Martín Lestido, Martín Bouzas, algunhas das facianas padronesas desta viaxe en riba dunha bicicleta. Da Peña Ciclista Bernárdez, o Clube Ciclista Padronés. 70 anos. Queremos que nos acompañe Tanis Vázquez, o presidente do Clube Ciclista Padronés, e toda a súa xunta directiva. Por favor, que nos acompañe no escenario a carón de Tanis Vázquez, Antonio do Pazo, Manuel Montenegro, Pablo do Pazo, Fernando Moreiras, Uxío San Martín, Ramón González, Roberto Agrelo. Non nos poden acompañar Paco Rodríguez, o fillo do primeiro presidente, fundador deste clube, e a súa filla Catuxa Rodríguez, que exerce de vicepresidenta. Este é o equipo humano que soporta a historia do ciclismo en Padrón. Tamén para eles esta foto de familia. Xente que traballa de maneira altruísta polo ben do deporte, polo ben da sociedade, pola saúde dos padroneses, padronesas e por todo o mundo que se achega a participar desta aventura. O ciclismo en estado puro é o ciclismo de Padrón. Tanis Vázquez, en 70 anos, debe levar moito tempo, é o terceiro presidente da historia. Sí, así é. E creo que estabas polo taller de bicicletas de teu tío cando se fundou todo isto. Pois efectivamente, sí. Ali estaba. E que é o ciclismo para o presidente do Clube Ciclista Padronés en Padrón? Que significa? Pois, que che vou decir? É unha pasión. É algo que levo de mochila. E que nos dirías de todos os que te acompañaron? Que foches cambiando de equipo, seguramente. Hai xente que xa está xubilada, outros siguen sendo autónomos, pero teñen tempo libre para participar na vida do Clube Ciclista Padronés, non? Bueno, sin unha compañía como esta non se pode facer ningún traballo. Un solo non pode facer nada. Eu, se me falta Manolo en este momento, quedo cao, porque o da tecnología, eu que manejo os diñeiros, Titoula, que está por ali, Antonio, cada un ten o seu labor. Un pon bandeiras, o outro vai mirar se a curva ten unha arena, cada un facemos a nosa labor. Cando vos poñedes máis nerviosos? Cando corren os nenos ou cando chega a Clásica de Pascua, o Gran Premio Ruta Xacobea, se hai que poñer vallas, que todo saia ben? Non, máis nerviosos poñémonos nun momento como este, que non temos as tablas túas. A ver. E se che preguntara, Tanis, se che preguntara un momento, dous momentos destes 70 anos, mira que dá para grandes momentos, non? Que me dirías? Ui, non o sei. Tendría que rebobinar moito, pero hai moitos momentos especiales. Cando se gana unha carreira, por exemplo, na Pascua, ou cando ganou Eric a primeira Copa de España. Bueno, pois mira como me poño. Un aplauso para Tanis Vázquez e para os seus compañeros de xunta directiva. 4 pasos aquí diante, chicos, poñervos aquí diante. Tanis, ponte no medio, por favor. Agasallo para o Club Ciclista Padronés por estes 70 anos de deporte, de vida e de compromiso coa sociedade. Agasallo que vai facer entrega o alcalde de Padrón, Anxo Arca. No ano do 70 aniversario,
o ano da Clásica de Pascua máis internacional, Gran Premio Ruta Xacobeas o 7 de marzo, etapa do Gran Camiño con final en Padrón, saída dunha etapa da Volta Ciclista Femenina. Estes son os retos que teñen por diante os lugartenientes de Tanis Vázquez. Non escoitei o aplauso para eles. Temo aquí. E vamos a poñer o punto e final. Aquí están os máis experimentados do clube. Mario, por favor, si se parece, completamos a festa. Perdón, Hugo, o fillo de Mario. Hugo, ven por aquí. O neto. Tes que decir, cando cairades podedes marchar. Decímolo. Gracias a todos. Longa vida ao ciclismo. Boa noite.